y abrir frente. Izquierda se te corta muy pronto, tope fondo, tras izquierda de fondo con 80 y 70 vistas, izquierda 10 y 70 vistas, vámonos. Unha vez máis, o frío, o vento e a choiva e mesmo a Saraiva volveron marcar o desenvolvemento da segunda cita da tempada no Campeonato Galego de Rallys. Iso sí, na Coruña non cambiaba nada a parte alta do podio. Nova vitoria, segunda consecutiva para Víctor Senra, nesta ocasión copilotado por Pali Ramos. A parella do Hyundai Rallycar impoñíase con autoridade nunha proba con moitas dificultades nos tramos en a que mesmo chegaron a quedar sen limpia parabrisas. Na salida sabía que estaba jodido, pasei realmente mal, un dos tramos máis complicados que corrín. Pero nada, aguantarse na pista, os tramos estaban super complicados e, tuvemos ese problema do limpia no tramo da Aranga que, non víamos nada, pero non perdemos moito, así que contentos de ganar aquí na Coruña, que é o Rally da casa. Rapidísimo foi tamén o ritmo imposto por Alberto Meira e Lino Martínez, segundos clasificados e primeiros do Supercampeonato R5. Metendo terra de por medio sobre Alberto Otero, terceiro tamén con este Skoda. Pensamos que en Lalín que foron dos peores rallies dos últimos anos polas condicións meteorolóxicas, e aquí flipamos. A verdade é que o pasamos mal, sobre todo os segundas pasadas, pois estaba moi cheo de lama, non parou de chover en todo o día, pero chovendo moitísimo. Xa pola mañán, salimos facer o que podíamos, lógicamente, nadie quere perder, pero xa vimos desde o primeiro tramo que Meira que estaba intratable, que eso ten un ritmo, creo que bestial, e depois do resto, mantuvemos aí como poidemos a posición e hasta aquí. O top 5 na Coruña completábano Santi García e David Couceiro. Do resto, destacado foi o rally protagonizado por Toñito López e Raquel Rodríguez, sextos na Seralco Peugeot 106 GTI e gañadores da Top 10C, máis rápidos incluso do que os participantes da B. A verdade é que non se pode pedir máis. É máis como estaba o día, porque estaba super complicado. Xa viste esa cantidad de xente que abandonou e tal, e xa chegar á meta era un logro, e así, increíble. E aquí ao final foi de infarto. Logo de mandar durante gran parte da carreira, Sergio Bello sufría problemas de embrague no seu Skoda Fabia N5 e cedía o tempo suficiente para que, atacando despois dunha mañá con problemas, Darío Calviño e Óscar Souto lograsen a vitoria final neste apartado. Non tiñamos clara a idea de ir, non nos xogaron nada, estábamos lonxe do primeiro, de atrás estaba lonxe tamén, e íbamos ir a pasar, pero vimos que un tiña un problema, outro tiña outro, e intentamos atacar algo. Primeira victoria de la temporada. No seu regreso ás carreiras tras varios meses ausente, Marcos San Román e Noel Claro vencían con autoridade na Pirelli AMF Motorsport. Carlos Conde e Pablo González, gañadores en Lalín, remataban a máis dun minuto dos gañadores. Y la realidad es que los tramos de la mañana, la zona de Aranga, Coirós, Sudía y demás, son tramos complicados, ¿no? Los que ya tenemos canas en estos rallies de Coruña, ya sabemos que por las mañanas, por lo general, en aquella zona hay que tomarlo con calma, ¿no? O volante converteuse máis nunha carreira de regularidade que de velocidade, con dous equipos na liña de meta e un claro vencedor, o formado por Ángel Vizoso e Brais López. Os primeiros tramos sí que foron de velocidade, queríamos ver como estábamos con Torreiro e con Castro. Castro xa tuvo un problema no primeiro e xa perdeu tempo. Torreiro no primeiro quedámonos a unha décima e no segundo tamén foise de carretera. Entonces, a partir de aí foi gestionada a diferencia que tiñamos con Castro. E xa ao final Castro atacando debeuse ir outra vez. Xa os últimos dos tramos foi de paseo. 71 equipos completaron un Rally da Coruña moi complicado polo estado dos tramos. A Borrasca Martiño quiso poñer a todos as cousas ben difíciles.